Mal para... Sí, tiñas animales, tiñas vacas. Era raro a casa que non había unha parexa de bois. Había outros que non alcanzaban. Bueno, iso dos animales, por exemplo, tú planteas o do ganado ou das vacas, non? Isto, e os bois, a maioría xente non tiña capacidade para comprar bois. Entonces tamén había nun pueblo un rico, unha persona, que tiña ao mellor sete ou oito parexas de bois. Se chamaban parexas porque cada carro necesitaba dous, non? Sobre todo, e aparte eran dous, de dous en dous. Entón tiña sete ou oito parexas, e de alguna maneira os daba, che daba a ti unha parexa, a min outra, aquela outra, entón dabanche, si aqueles bois, imagínate que o home habías comprado por 1000 pesetas e logo vendíos por 1500. Tú mantíasllos e tú usábalos para facer traballos para ti, co teu carro, non? E logo vendíanos por 1500, o sea, ganabas 500 pesetas e repartía aquela ganancia entre o... El, que era o dono, e a persona que te cuidaba os animales. Iso tamén se levaba moito cando había crías, cando eran vacas tamén había as mesmas personas ou outras que tiñan varias vacas e repartíanas entre xente do pueblo da súa confianza, e cando tiñan terneros tamén dividían o que logo se pagaba polos terneros entre os dous, entre o que o cuidaba e o dono. Sí. Era unha maneira de ter unha peseta, como dicían, porque senón estaban perdidos daquela. Iso na miña casa sucedeu, e tiñan tamén touros prestados de outros que facían así, non? Criábalos e logo dabanche a mitad do beneficio que se producirá á hora da venta. Nunca virou ese Sí, no, aquí, sistema, iso, aquí, era como... iso aquí existía moito. E despois, bueno, con iso, por exemplo, con as vacas e con dos parexas de bois, o que facías era ganar ter un líquido, un diñeiro líquido, porque senón non había maneira de ter diñeiro, e con ese diñeiro, pois, comprabas un porco, ou dous, se tiñas posibilidade, ou non, se tiñas outra entrada de diñeiro de outra maneira, ou tiñas un xornal, farías uns xornales, non? E ibas compasando cousa outra, ibas xuntando e tal. E se tiñas moito, comprabas dous porquiños, e con esos dous porquiños, por na casa, vivías a mitad do ano, comías a mitad do ano, porque un porco, xa sabes que dá chourizos, dá salazón, da xamóns, da... Incluso había moita xente que comía todo o porco, tiña tanta necesidade que compraba os dous porcos e os xamóns tamén os tiña que vender. É dicir, só comía o que son os menudos, porque as cousas, en teoría, de máis calidad, mellores, tiña que logo vendelas para comprar, o sea, que sea arroz ou azúcar ou aceite ou iso, non? Quería preguntar polo nome que se dá á cría da vaca. A cría da vaca é a ternera. Sí, a ternera. É o nome máis común que se dá aquí. A ver, Claro, interesa saber o nome local, non? Sí, eu creo que sí, tú. O terneiro. E cando é adulta é vaca, é o macho? O macho é o boi. É boi. O boi, sí. Sí que normalmente aquí os bois só existía aquel que iba, era onde levaba a vaca para Sí, quedar apreñada, levantar. non? Porque logo os outros bois estaban castrados todos, Claro. sí. E Home, eu, a verdade, a ternera, eu sí, sempre tiña algún oi nome específico, o que era de o semental, vamos. falar. Non, o boi de Era o boi para preñar as vacas. Estaba en Vilar, había un pobo en Vilar que era onde estaba... O que pasa é que despois na casa tamén as vacas e as terneras puñase nomes, sabes? Tiñan un nome de persona, Sí. Muy bien. E as ovellas, a ovella pequena? Sí, a ovella pequena a ver, era o... Ai... O cordero, o cordeiro, e as ovellas normales. E cando é un macho adulto? Era o castrón. O castrón, que era o castrón, que era o castrón, que era o que tiña unha xente, a maioría deles non lo deixaban chegar a castrón, só mataban cando eran pequenos para comer. Logo había unha persona no pueblo ou dúas que tiña un castrón co mesmo para preñar as ovellas, para que logo cobrar, sabes, cobraba por... Ah, claro. Era unha maneira tamén de Alquilada. sacar, era unha maneira de sacar, entón levaba allí as ovellas para ali uns días, e preñaba, se non che preñaba, se che preñaba, cobrábache, se non che preñaba, volvía a levar. E os veciños iban levando, e aquel, tanto en ovellas como en cabras, o castrón e o carneiro.
Bueno, o castrón era das cabras e o carneiro era das ovellas, Sí, bueno, sí, sí, o castrón era da... Cando o señor quita as ovellas a... Rapalas, non? Sí, rapales. Rapalas, ovellas. E aproveitaban despois a... Sí, claro, facían os colchóns. E daquela non había viscolaste. O castrón e a cabra pequena... A cabra pequena era o cabrito. E cabrito. Sí, cabrito ou cabrita. Uh-huh. En función de que fuera macho ou femia. E o que produce tanto a vaca como a ovella ou a cabra, dan que? Leite. E como chamamos a... Monxer. Ajá, monxer. Non é monxer, é monxer. Monxer, é que bueno, que dicías monxer. Sí, sí, monxer sí que é un término creo galego, pero que dicías monxer. Monxer, sí, vale. Sí, sí, sí. Onde teñen... Os tetos. Uh-huh. A ubre, os tetos, vamos a lavar, facíase polas noites normalmente, polas mañas. E co leite facían... Co leite, mira, o leite, por exemplo, na miña casa, o leite da vaca, igual co da nosas ovellas, non tuvemos, eu non recordo ter ovellas na nosa casa. Na nosa casa tiñan vacas, tiñan cabras, e o leite utilizábase pois, para tomálo, era o leite que tomabas, íbalo monxer, fervíalo e comíalo. Okay. Farías tamén a veces algún flan, non cando se puxo de moda o flan, porque eu recordo que cando era rapaz eu iso aquí de flan, non? Despois empezou a vir o flanín en lín aquel, entón a partir de xente aprendeu a facer flan con huevos, non? E leite, entón facíase de cabra, sobre todo de vaca, facíase flans con leite. Eu, nós tomábamos na casa cando... xa as crías non necesitaban o leite da cabra, ou incluso se daba moita sobrada do que tomaban as crías das cabras, nós desayunábamos que aquele leite, as vacas igual. Logo xa, logo xa veu unha época que xa se empezou a vender a leite, empezaron a vir por aquí a comprar a leite, entonces se tiñas exceso por vendir, non? De vaca. Queixos aquí tal... nesta zona, eu non recordo, non, aquí non se fan. Vale. Ou non se facía, vamos. Uh-huh. O porquiño, o porco pequeno? O porco pequeno, pois pues nada. Ten algún nome? Non, porco. Un porquiño. Porco. Era o curricho, curricho. Ah, curricho. Curricho, currichinhos. Cando era pequeno chamabas, sabe? Vamos comprar un curricho. Andabas, chamabas por ele cando era para comer. E tiñas unha pía de pedra, botaba de comer ali. As berzas, a veces algo fervido, con fariña e tal, o jandra maior botaba de xamazar, botaba de maíz en fariña, vamos. Sí, entón chamase curricho, logo iba se facendo maior e cando tiña pois, 7 ou 8 meses, incluso un ano, pois matabas aquel curricho e tiña 100 e pico quilos e tiñas comida para uns meses. E como se facía esa matanza? A matanza facíase e faise. A matanza, pois, iban... Era unha festa, Con a matanza nestes pueblos, ainda sigue sendo as personas que matan. Pois toda a familia, non? Xuntabas a familia, incluso algúns amigos. Había o típico matador que, se ti sabías facelo ben, e se non chamabas a un veciño que mataba, non che mataba solo para ti, sino para máis veciños. E viña aquel home, a súa familia, e viña... familiares teus, os que normalmente respondía que tú invitabas a 3 ou 4 familiares ou amigos, e aqueles amigos logo tú ibas a 5 matanzas, non? E aqueles viñan a 5 matanzas, é dicir, ibas correndo a... Tú invitabas, aquele invitaba, outro invitaba, e logo tú invitabas a todos, non? Uh-huh. Tú ibas e les viña. E pola mañán, a iso das 8 ou 9 da mañán, pois esperabas que tuvera tempo frío, o porco pois estuvera en condicións, era unha porca que tiñas que ter cuidado que non estuvera en celo, non? Porque non estaba ben capado, que fora os porcos normalmente capábanse para evitar que... E matábalo pola mañá con cuchillo, non? Matábalo o porco, amarraban entre 4 ou 5, agora hai uns bancos máis modernos, pero aquela era toda a má, chovía lá o carro, eran os carros normalmente que había de bois ou de vacas onde se mataba, amarraban entre 4 ou 5, nada, unha vez lavado, pois, unha vez lavado, ou sea, perdón, matado, chamuscábalo un colmo, que é un produto daqui da terra, que é unha especie de, unhas ervas largas, bueno, é colmo, eu creo que iso é do, non sei exactamente de que, pertenece a un, non
non sei se é do trigo ou do centeno, creo que é do centeno. Pode ser do centeno. Eu iso sí que sabes que na miña casa nunca botaron iso, sei que outros vicinos o botaron, creo que é do centeno. Polo menos en Portugal chaman de colmo. Entón con iso e co fento, que son os helechos do monte, non? Fento, con fento seco que previamente había recollido xa uns meses antes, e xa tiñas preparadinhas secadinho na casa, nun sitio seco, pois o chamuscabas, que era sacarlle todo o pelo, non? Chamabase chamuscar. E a partir, unha vez que estaba chamuscado, almorzabas, que normalmente almorzabas a sangre do porco, que se facía ali cocida e tal, botaba ali, facía unha hallada e comía ese aquilo, non? Tiña algún nome aquel plato? Era o sangre do porco, sangre, sí, vamos comer a sangre do porco. E despois, con posterioridade, xa tanta xente se empezou a ter máis capacidade adquisitiva, pois xa había bistés tamén, porque lle gustaba a sangre, pero primeiro comía sangue, senón non comía nada. Se ia lá polos anos 60, 70, comías aquilo, senón, pois, viñas desayunado da casa. E logo, pois, abrían o porco, sacabanlle todo o que son os menudillos, as tripas, non? Os órganos de adentro, para abrilo, para que... para logo deixalo a enfriar, e iban a lavar as tripas a un puesto aí, un regueiro, non? Iban a lavar as tripas, ali as mulleres, e os homens quedaban a acabar de abrir o porco todo, deixalo ben aberto todo para que ventilara, para que enfriara, para que despois, pois, pola noite, ou ao día seguinte, normalmente facíase pola noite, despois era cando se partían a nacos, non? Xamos por xamos, touciños por touciños, a cacheira para cacheira, se iban as guiberno despiezando. E era unha festa, logo pola noite xa se facía, bueno, a mediodía o cocido típico, xa se facía un cocido, bueno, que era o cocido mellor do ano, non? Porque se lle botaba de todo, de porco do ano anterior, botabase de carne, botabase o mellor jalo que tiñas, unha comiluna ali comía todo, unha sopa, que aquel caldo comías unha sopa de primeiro, que eu recordo que moitas veces xa non comía máis nada, comía tres ou cuatro platos daquela sopa, pero platos destos, fondos, xa non comía nada máis. Logo botaba a visca, ou se incluso había veces que a xente ou que mataba o porco tiña que ir podar, e ao mellor había tres ou cuatro homens que podían ir podar con ele, e aproveitabase aquel día para que lle podara unhas poucas de viñas. Se non, se chovía ou estaba mal tempo, botabas unha brisca, botabas unha partida, rías un pouco, contabas uns chistes, e ás 7 da tarde, pois, a despezar o porco, non? Despezar cada cousa no seu sitio para salalo. Pois, salábase. Aquela noite ou o día seguinte, bueno. Que se facía pola noite de comer? Pois, pola noite, aunque quedara a mitad do cocío, normalmente facías unha cousa que se chama a carroleira, que é esta parte dos huesos daqui da cabeza do porco, non? Del feito, bueno, a carroleira chamábase, pero botabase isto, botabase de costillas, botabase de... facías un perol que aquel do todo, huesos da soán, que son a columna vertebral, do porco, chamase huesos da soán, e facías aí un guiso de la leche. Previamente xa se había merendado, porque aí non faltaba merendado, sempre unhas febriñas do porco, cando se estaba a partir, ás 7 da tarde, ás 8, e ande da noite ás 11, facíase aquel guiso con arroz e con picante, comía aquela xente todo o que quería, unhas copiñas, uns cafés, un aguardente e tal, e logo brisca estas tantas. Brisca, ali berraban, cantaban, rían, contaban chistes, cada un contaba a súa película, se pasaban claro. Sí. Era un acontecemento. Fantástico. Me xuntabanse 20 ou 25 personas nunha casa. Era a festa do ano. Sí, señor. Bueno, a parte das patronales, que aquí se perdeuse moito, porque lá donde sodes vos, as patronales ainda son importantes. Bueno, a patrón non tanto como a festa do Carmen, por exemplo, en Redes. Sí, bueno, non, pero eu non falo de Redes, falo en xeral. Eu estuve ali e vim, por exemplo, ali ao lado de Perlío, como se chama aquel sitio, que hai ali un barrio ao lado onde se pasa o puente para Ferrol. En Caranza? Non. Do lado de tal? Non me acordo como se chama. San Valentín? San Valentín, por aí, aí traían unhas orquestas, facían unhas festas patronales, que a xente se podía, collía ese día libre de vacacións para ir á festa. Aquí iso perdeuse, fai bastantes anos que se perdeu. Quero te dicir que a morte do porco xunto coas festas patronales era o máis grande. Porque ademais moitas familiares que non te vías, xuntabas os amigos, as familias, había unha relación de boca a boca impresionante, falabase moitísimo. Iso non só se, iso da relación non só se estendía a isto do porco, sino que
Eu recordo que, por exemplo, a noitinhas, sobretudo no verano, cando estaba o tempo bo, aunque non fora verán, ahora ibas aí a esa plaza que estamos aí ao lado e había 10 ou 12 personas aí de charla. Ibas polo meu barrio ali arriba e claro, cada un, claro, había xente moi maior que non tiña moita movilidade, pero salía para a porta da casa e xuntabanse 4 ou 5 e charlaban. Había, ibas a outro barrio igual, o sea, falabase moito, ahora sofá e televisión e... as caderas e as rodillas. Sí, sí. Iso é unha abella, non? Uno. Que non me sona moito. Hai dúas. Pero non é unha abella, iso... A ver, é que... Está que fai o mel? Sí, esa é a abella, abella común, digamos, a normal, pero esa... Esta só pica, esta non fai mel nin nada. Sí, esa brava, non? Sí. Abella brava. Abella brava. Sí, vale. Algo, sí, sí, pero si é... non che sei dicir outro nome. Vale, vale, vale. Si é abella brava, é... Que máis? Uns bichinhos que saen no verán que teñen como unha luz. Ah, esas son as luciérnagas. E logo había unhas moscas, que non son moscas, que son os que... Pues, bueno, tamén nos pican a nós, porque agora como non hai na... Como non hai no monte moitas vacas e moitos cabalos que se chaman tabáns. Ajá. Que teñen un chollo que pican, la madre que sí, porque además comen, o sal, pican se coñen se sangre, sabes? Sí, tabáns, sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Ah, estes son os helicópteros, non? Son esos que andan... Que andan no río e andan... Sí, sí. Bueno, chamábamosle nós, pero non sei... Sí, non sei exactamente... Esa é unha abella, non? O que é iso? Ah, é o máis común dos insectos. A mosca? É mosca, sí, mosca. Sí, sí, é mosca. Mosca. Bueno, a mosca chamase mosca, sí. E esta? Este é o escarabajo. Ah, non é escarabajo. Pero este... Unha variedade. Este é un tipo específico, este aquí é... Sí, tipo... pero este aquí ataca nosas patatas bastante, eh? Ah, é? Sí, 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 ah, sí. Hai vale, de outros colores tamén, pero ese tamén lo veixo nas patatas, sí, sí, uh-huh. Sí. Que máis? Un que está no campo, salta moito. Saltamontes? Ajá. Saltamontes é alargado, que ten unhas... Sí, sí. E este? Que é distinto? Ese é... Como se chama ese? Sí, sí, que hai moito por aquí, pero non me acordo como se chama, tú. Sí, pero hai moitos desos, pero non me acordo, eh? Bueno, non importa. Non me acordo. Que máis? Este. Ese é o caracol. É un que parece... Que nos joda viña. Claro. Come nos os brotes. Este que é parecido, pero non... Ese é a lermia. Ajá. A lermia que se ten outro nome, pero nós chamamos de lermia. Sí, señor. A babosa, non? Sí, sí. Aquí chamase lermia. Bueno, lermia. Iso é unha culebra, non? Uh-huh. E outra que tamén así destas, tipo... Aquí. Anda no río. Ese é a ran, non? Ou sapa, ran. E cando son pequenas, antes de... Sí. Que andan así... Como se chama, nome, cando son pequeniñas? Como se chama no teu pueblo? É que... E como ellos chaman se igual que aquí. Non sei, É que a palabra que máis se dá por ali é a palabra castellana, entón... É que non sei, chaman renacuajos. Renacuajos, sí, tamén, sí. Aquí, home, sí, sí, sí. No, por iso se preguntaba... Renacuajos, claro, cando son pequeniños, cando son crías, sí, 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 claro. Sí. Sí, no, pero é o mismo, eh? Moi ben. E cales son os páxaros que máis se ven por aquí? Aquí hai pardexos. Pardexos? Pardexo. Hai a golondrina na época dela. Sí, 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 sí. Hai os, como se chaman? Ai, vamos, o merro. Ajá. Merro, o negro ese. Hai agora, o merro é negro. Sí, e o que ten por aquí... Amarillo. Sí, o vermelho, así, medio tal. Ese son outro tipo de pásaros. Sí, este non me acordo como se chama. Despois hai tamén, agora hai moitos corvos, palomas, as trocazas. Uh-huh. Trocazas, sí, palomas. Sí. Hai bastantes corvos agora por aquí, que máis hai moitos cucos. Os mouchos. Mouchos son os mochuelos, sabes? Sí, sí, os mouchos, sí, sí. Que andan, sí, pola noite, sí, sí. Fan aquele ruido. Sí, sí, o cucu, cucu, cucu. E a outra que se chama, como a outra que vai, se chama esta. Joder, non me acordo. Uns que aquí hai moito tamén. Agora, non, é que non me acordo, tú, non me acordo do nome. Sí, sí, sí. Este, ah, non, un que non é páxaro, pero boa, sai na noite. É así. Un que non é páxaro. Sí, que é así feo, como un rato. Ah, ese é un murciélago.
Vale. O murciélago, que asocias moito cos vampiros, sabes? Si, si, está... Isto é un Juan, non? E dous son dous? Dous cans. Cans, sí, vale. Sí. Aquí fais o plural así. Este? Ese é o lobo. E o can ladra. Claro, ah, e o lobo? Ouvía. Ouvía. Ouvía, sí. Ouviar. Ouviar. Ajá, moi ben. Sí. E o parente do porco que é así do monte, que é máis... O jabalí. Ajá. Sí, non? Moi ben. Que máis? Hai caza aquí, faise caza do jabalí? Sí, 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 aunque está, a veces fan batidas, cando hai moitos e tal, a veces aquí un pouco de maneira, digamos, ilegal, pero colle na alcumbra, que está moi rico, nunca provei, ver que está moi rica a carne. Eu tampouco provei, sí, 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 sí. Ese é a zorra, o zorra, sí, ou a... aquí chamase tamén a ver... A raposa. A raposa, pode ser. A raposa, uh-huh. Sí. E isto que é? Igual aquí non hai. Non sei. Diz que hai, sí, pero me sona moito. Entre matas galiñas que as morde. Ai, ah, sí, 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 pero... Necesitamos axuda. No, igual. A doniña. A doniña. A doniña. Ah, a doniña. No, no. Que... Oye, estaba facendo un exame, non sei se aprobarei. Eu creo que aprobar a prova. Pero así raspadinho. Non tendo a chiminé. Raspadinho a aprobar. Sí. Moi ben. A doniña, sí, señor. Que as desjodo o pescozo. Normalmente, sí, ademais, son os animales... que son malos, porque podía matar unha e comela, pero non, e a raposa fai igual, matos a todos, e ali quedan os pobres animales, ali, sí, sí. Quedamos que a liña, pobre. Fan unha desfeita. Sí, fan, sí.